Pois a idea ouviuno escribín fai un par de anos, que era cando estaba en auxe todas as manifestacións da Marea Blanca, cando a privatización da sanidade, sobre todo Madrid, desde Madrid, con esa idea de que pasaría en España se se privatizase a sanidade e se mesturase con Telecinco, pois ocorreche un concurso como que sae na curta, un concurso bastante sórdido, que se va con iso, con que pasaría se a privatización da sanidade se fose total en España e que pasaría se mezclamos con telebasura, telebixo. Vale, a idea da curta era facer non unha curta en sí con lenguaxe cinematográfico, sino simular como se fose realidade un concurso de televisión con planos de televisión, simulamos que tiñamos varias cámaras, que había unha realización, que se iban pichando varias cámaras, e tamén a idea do plató en no que se rodou, que construímos nos, era simular un plató real de televisión. Alquilamos un teatro e nos inspiramos en unha especie de futuro cercano. A idea que queríamos era pues, que este concurso pudese ver unha televisión de aquí a uns 20 anos. Entón, esa era a idea, ter un plató de televisión con elementos de diferentes épocas, pero que fose un futuro distópico, esa foi a inspiración, ¿no?, para la real. Sí, estamos con unha distribuidora e a verdade é que o porto está funcionando moi ben e xa lle levamos como unhas 20 seleccións. Foi un festival de Chicago, agora estamos noutro en Baltimore e tamén en Wisconsin. Tenho moita ilusión que seleccionen a curta fora porque é como que normalmente pensas, pues vale, aquí se entende, pero que se entenda tamén, pues eso, fora, claro, me sorprende, che, non pude ir a ningún dos festivales fora, se me gustaría, entón, por eso tamén gustame vir aquí, porque é moi interesante ver a túa curta con xente, ver as reaccións, as opinións do público, pero nos festivales de fora, non sei. Case que está funcionando, porque o están seleccionando, o de Chicago xa o proxectaron, e os outros dos que che dicen todavía non foi a proxección. Pois é que a verdade este é o primeiro festival o que podo que veño coa curta, porque os outros por fechas ou por distancia ou que moitos festivais son entre semana e o traballo, pois a verdade é que este é o primeiro festival o que acudo coa curta. Esta curta era complicado que fixen, que é a primeira vez que o fago, non sei se será a última, porque é complicado, foi un crowdfunding. Realmente, esta curta non é moi cara, o que pasa, o que máis custou foi construir o escenario. O decorado construímos nós, unha directora de arte, e o construí unha empresa que se dedica a facer pues, escenarios para obras de teatro. Entón, casi todo o presupuesto da curta foi para construir o escenario. Todo recaudamos con crowdfunding. Non, eu puxen tamén cartos do meu bolsillo, e a outra parte co crowdfunding. Está elevada ao límite, sí. Pero vista a televisión que temos, vista cando iban a privatizar a sanidade, non é algo tan luxano. O sea, sí que está elevado ao límite, e non creo que en 20 anos teñamos un concurso así, pero non é tan difícil que algo así ocurra. Non a este nivel, pero algo de xogar coa donación ou coa saúde da xente na tele non me parece tan difícil que ocorra. Pois teño unha curta moi curta, será duns 3 minutos, 3 minutos e medio, que é bastante sinxela, para quitarme o mono de rodar e non facer algo tan complexo como isto, con tanta producción, é algo máis sinxelo. Espero rodala de aquí un par de meses. Actualmente estou escribindo a miña primeira longametraxe. Está todavía en unha fase moi inicial, pero é unha especie de historia de ciencia ficción como de andar por casa. É o que podo dicir. Ahí que todavía non ten título, pode que se chame o Universo Accidental.